Esta é a papeleta gañadora desta cesta e este é Alfredo, o agraciado no sorteo que na Feira do Viño celebrou a Asociación Amigos do Fulión. Hoxe pola tarde o seu presidente e membros da asociación, despois de comprobar que era o número correcto, facían a entrega da cesta. Un completo agasallo que mesmo nos fai pensar no Nadal, pero desta vez o agraciado a cesta tocoulle no mes de marzo, como non, encantado por tal agasallo. Bueno, contento, faremos unha merenda e xa imos liquidando. Dá para unhas cuantas? Aí dá para unhas cuantas, dá. Bueno, ademais é unha boa causa, non? Colaborar co Fulión. Pois claro, é boa causa colaborar co Fulión e seguiremos colaborando. Compraches moitas? 5 solo. Para que vexen que despois, din que non tocas, toca, non? Tocar toca, ten que tocar. Pues nada, enhoraboa. Gracias. Esta completa cesta foi doada por Distribucións Chouzán.